Uf. Cambia. Buenas noches. En esta Nochebuena, como cada año, quiero reflexionar con vosotros. Hostia, non hai luar hoxe. Ai, claro, que están de folgas da CRTVG. Vale. Como cada ano, por estas entrañables datas do Nadal e do Ano Novo, un clásico, ¿no? ¿Por qué non debería? Es Nochebuena en el café Pavón. Non soporto este tío. Ai, cambia, que grima. Ah, esta peli está guai. Sí? Pódoche preguntar algo? Podes. Sabes que me gustas de verdade. Sei. Eu agardo que sintas por min o mesmo que eu sinto por ti. Sinto. Daquela que eres ser a miña moza. Quero. Espera un momento. Hai algo que che quero dicir. Ai. E logo o que é? Eu non son como o resto da xente. Por suposto que non. Por iso me gustas. Quero dicir que son diferente. Pero de que estás a falar? É que eu escribo. O que? Eu son poeta. Como? Afástate! Cambia. Isto é unha merda, tía. Pois a mí está me gustando. Pois eu paso. Vou para a cama, vale? A ver, non te poñas así, é unha película, máis nada. Non ten graza, ninguna, ademais, A ti o que pasa é que che dá medo, porque a protagonista é poeta, como a ti. Mira, eu non son poeta, vale? As poetas son as que reciben premios e nin os recibín, nin quero. Claro, ti non és poeta, ti escribes porque sí, porque che gusta, porque che dá a gana, porque che sae da lado fondo dunha tristura. Mira, para. Estou farta desas machiruladas poéticas nacionalistas, A ver, tranquila. A mí a verdade é que me estaba facendo graza o dos poetas zombies. En serio? Faise de noite, invocas con vehemencia e inspiración. Baixo o luar, un ente que conxela o corazón. Queres saber as rimas que che saen das entrañas. Deixarse ir, cuspir os versos que na alma hai. Por fin besar. Escoita ao lonxe un ruido que resulta aterrador. É unha presenza, comeza a encollerse o corazón. Hai que fuxir, que veñen aí os zombies da cultura. Quereis saber quen é o premio das letras galegas? A ver que no leva. Santa compaña, miña nai, son os poetas mortos nesta noite de Nadal. Santa compaña, quen é vai pagando tanto tempo polo limbo cultural. Que son aqueles grisos? Pero, marcha, escapa,
unha alma será salva entre todas as criaturas de ultratumba que levan máis de 10 anos a vagar no limbo literario. Ánimas en pena que non recibiron premio ningún xúntanse nunha ringleira de morte que semella a Santa Compaña das letras galegas. Criaturas que no pasado xeron a cultura dos vivos saen das súas cambas e arrastranse sen rumbo, guiadas polo fedor da academia. Un cheiro fedorento que invade unha cultura que só é quen de premiar as letras dos que apodrecen baixo terra. Esta noite as letras zombies cheganse ás letras vivas para lles lembrar a súa perdición. E aínda que loiten por seguir vivas, a súa inspiración comeza a tremer. Que non hai poeta na Galiza que poida resistir a chamada da Santa Compaña das letras galegas. Arancha Villar.
nos coida e nos trata de maravilla. E a todo mundo que nos ha de comer. E a todas e todos vos que viñestes, por suposto. Santa acompaña, miña nai. Somos poetas mortos nesta noite de Nadal. Santa acompaña, ven e vai, pagando tanto tempo polo rico. Santa acompaña, miña nai. Somos poetas mortos nesta noite de Nadal. Santa acompaña, ven e vai, pagando tanto tempo polo rico cultural.